Micro. Estamos? Venga, boa tarde a todos e a todas e vamos a dar comezo ás comisións informativas previas ao pleno do mes de xullo por orden que lóxicamente están convocadas. Comezamos na primeira delas, que é a Comisión Informativa da Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Conforme ao orden do día previsto, pois temos no primeiro punto, como sempre, a acta anterior, a 17 de xuño, que supoño que non habrá problema e que damos por aprobada. No segundo punto temos a contratación da concesión do Servicio Supramunicipal de Xestión de Residuos Industriais non perigosos e especiais. Patricia Torres. Bueno, boa tarde a todos, gracias presidente. Bueno, neste caso, como podestes comprobar na documentación que obra no expediente, pois o procedimento quedou deserto, non se presentou ninguna empresa e, bueno, que temos neste caso que acordar é que a contratación quedou neste caso deserta e, bueno, ver cales son as vías para poder pois conseguir que alguén leve este servicio porque é necesario. Nada máis, gracias. Moi ben. Turno de intervencións, non, non escritos, non. Nadie vai a resolver o problema, o sea que intentaremos resolver. Non é perjudicar, bueno. Pois, pois intentaremos buscar solucións. Evidentemente, primeiro fixamos o procedimento que corresponde e agora habrá que buscar outro tipo de solucións. Entonces era simplemente, bueno, votamos que de que queda desierto. Bueno, votamos que queda desierto. A favor, de que queda desierto. Que... Vale, hai que votar, pois que queda desierto. Moi ben, ok. Bueno, no segundo, no terceiro e no cuarto punto creo que podense plantear xuntos porque son o mismo, é a contratación do servicio de asistencia consistente na asistencia técnica para a execución do plan de actuación integrado Ourense Sur, por un lado, cofinanciado pola Unión Europea e por outro lado no punto 4 é o plan de actuación integrado Valdeorras polos camiños do SIL no marco do proxecto de desenvolvemento urbano sostible do programa operativo progresional. Marta Nova. Bueno, pois aquí, como xa comentamos anteriormente, cando justificamos, bueno, pois que houve que desistir o desistimento da anterior contratación, neste caso volvemos a traer a contratación modificando os pliegos co que nos pedía, bueno, e como sabedes, houve un recurso dunha empresa e o Tribunal de Contratación de Galicia pois estimou que parcialmente ese recurso e decíanos, bueno, o principal motivo do recurso é que non se justificaba, non se motivaba o equipo de traballo, non é que o Tagal diga que non está ben designado ese equipo de traballo, senón que non estaba suficientemente motivado, porque era necesario ese equipo de traballo. Entón, o que fixemos nestes pliegos é pois completar a motivación do equipo de traballo que se considera necesario para a xestión destes contratos desta subvención que nos deu o Estado, que por outra banda, agora que estamos avanzando, cada vez se ve máis necesario que o equipo de traballo que ten que levar este tema ten que ser cualificado, porque, bueno, unha subvención complicada, con unha justificación complicada, con moitos entregables complicados, e entón o que pretendíamos aí é que a consultora que o asuma, bueno, pois o que o consiga, pois que teña un equipo suficientemente preparado. E agora o que facemos é volver a traer a contratación á comisión. Moi ben, moitas gracias. Turno de intervencións. A ver, que evidentemente o meu concello sí que é un concello afectado por este plan, hai que sacar adiante, e se hai que motivar esta cuestión conforme o que indica o tribunal é o facer, e o que se pido é a máxima agilidade posible. Moitas grazas. Por suposto que nos estamos. Democracia? Non. Bloque? Non. PSOE? Boas tardes a todos, pois que se acelere no máximo posible para que non se pode perder esta subvención, evidentemente é unha subvención moi importante. Nada máis, gracias. Pois moitas gracias. Estamos de acordo todos en que se acelere e que solucionar os problemas que pode haber. Vale. Logo votamos os dos puntos, non? Porque teñen os dous a mesma contratación e tal, entonces a contratación de solución. Por favor. Gracias. Abstención? O soy yo? Moi ben. Votar democracia a favor e vamos gritos. Moi ben.
Moción de urxencia non temos, non? E logo se pregunta resta. Non? Bueno, pues nada, se recuperamos. Acabamos. Segunda das comisións informativa para o día de hoxe, a Comisión Informativa Especial Informativa de Contas, facente de recursos humanos. Conforme o orde do día, primeiro punto, como sempre, acta anterior, 17 de xuño, dámola por aprobada. Segundo, non sei se segundo, terceiro ou segundo, son separados. Porque a delegación da Diputación Provincial por parte do Concello de Viana do Bolo do exercicio das competencias de redacción de recaudación en vía executiva do gasto derivado de execución forzosa de outubro e a delegación tamén por parte na Diputación Provincial por parte do Concello de Viana do Bolo da recaudación en voluntaria e en executiva por multa de infracción do texto refundido da Lei de Tráfico. Bueno, estas dúas, Marta Nova. Bueno, isto como temos feito outras veces, en virtude do que, bueno, os concellos pois pretenden ou poden delegar nesta Deputación, pois este caso do Concello de Viana do Bolo, que pois pide a delegación da recaudación en vía executiva dos gastos de execución forzosa e das multas de tráfico, involuntaria e executiva das multas de tráfico. Ben, intervencións? Iso de sempre, que respetando a autonomía municipal, pois, o que pido o Concello. Poida facer a Diputación. Hai que defender algo tamén a Diputación. Aquí que somos diputados, ya que seamos alcaldes. Bueno, democracia, non? BNG, autonomía municipal e PSOE, autonomía municipal. Moi ben. PP, autonomía municipal. Perfecto. Bueno, pues entonces votamos logo o 2 e o 3. De acordo? A favor? Vale. Unanimidade. Punto 4. Aprobación do expediente número 7 de 2026 de modificación das bases de execución do suplemento e de suplemento de crédito por importe de 75.000 euros financiado con cargo ao fondo de contingencia e outros imprevistos do orzamento vixente da Deputación Provincial de Ourense. Marta Nova. Bueno, aquí como en cada pleno, en cada comisión que verde que fixemos a modificación, pois traemos unha modificación dos conceptos. Entón, basicamente, volvemos a traer a da Universidade de Vigo, que, bueno, non tiñan ben definido o proxecto que querían e agora parece que vai a ser este o definitivo, e despois os concellos que modifican os seus conceptos, non os importes, obviamente, sempre é así, de cada unha das obras que solicitaron na modificación de crédito. Entre eles, pois, están Amoeiro, Arnolla, Larouco, Ruada, a Coral de Ruada, entidades tamén, hai por aquí, entidades, o Concello de Ríos,
e hai unha emenda, entrou fora de tempo xa o Concello de Sandiás. Barbadas tamén está. Pois o mellor entrou tarde. Barbadas non. Ah, pero igual. Na modificación do destinar o dinero Sí, sí que está. Está, espera, Sí a que ver está, non a sí vin, que está. non a vin. Sí, sí. Que é un algo de Alberto, non sei que. Un documental. Ah, sí, perdón, que me saltei, sí. Sí, porque é da... Sí, A él. sí, é da de Alberto García Ferrero. Claro, sí. Cambio del ayuntamiento. E outra máis, outra... Ah, o Concello de Barbadas... No, No, era no, solo no, esta. era solo este. Solo aí está. Vale, alguna cousa? Bueno, vale, pois entonces turno de intervencións. Que falta, pero falta logo a... Home, en teoría, mandouse, creo lembrar, Pero isto vai ao pleno. iba a xunta de goberno, Pero non revisado, é que se gasta e metemos a política de urxencia, non modificámoslo, non pasa nada. Claro, fomos unha emenda, asegúrate, se non Non sei se entrou... mandouse a semana pasada, é certo, Bueno, foi pero, así, sí. hombre, se non chegou, a ver, asegurámonos aquí que chegou, se non chegou aquí e hai algún problema, pois mándese, métese por a vía Miramos mañá. de emenda no pleno. Grazas. De cooperación, que vai á Xunta de Goberno. Pero é modificación do plan de cooperación? Pero eso resolvemos na Xunta de Goberno. Vale, vale. Eso vai á Xunta de Vale, Goberno. Vale. Vale, claro. Bueno, do resto hai algunha intervención? Sí, Eu no bueno, a modificación estas, pois nós estamos de acordo en que cada concello decida en que é mellor gastar o diñeiro que lle concederon, absterémonos por coherencia co que mantivemos no pleno desta modificación. Despois, yo temos 75.000 euros. Nos entendemos que Sí, non o efectivamente... dixen, Sí. eu de... Sí, no, si entendo, si sei o que é. Cousa distinta é que me guste que os 75.000 euros os teña que poñer a Diputación. Non vai poñer a Diputación. Os 75.000 euros é ter dotado, porque nós asumimos a encomenda de xestión. Claro. E temos a obriga diante de Traxa de pagalos nós. Pero nós temos vamos a firmar un convenio coa Xunta de Galicia onde se vai a facer cargo, non sei, dende logo da mitade, e de aí para arriba. Vale, sí. Vale. Era un pouco... Non nos vamos a asumir neso. Era un pouco eso. Non nos vamos a asumir. A metade e de aí para arriba. Pois era un pouco nesa línea porque efectivamente nos entendemos que isto é unha actuación de emerxencia. Non. Que en último caso a Diputación ten que facelo, se non hai quen o faga, bueno, xa nos pasará. Sí, no vertedoiro. No vertedoiro da Rúa, pero entendemos que un tema deste tipo... Isto está falado ca Vale. Xunta e a Xunta vai a facer un convenio para recuperar, por lo menos, xa digo, 50%, cando menos Eu intentaría recuperar o 100% por eso, non? Porque Sí, ao final sí. é un tema de emerxencia e o lógico é que a Xunta aí teña a súa... bueno, e aparte isto todos sabemos de onde veu e ao final hai, bueno, uns polos outros a casa sin barrer ao respecto de restauración medioambiental, parte de Confederación Hidrográfica, parte de medio ambiente, etc. E ao final a auga baixou. Era cuestión de que caera, se non caía librábamos, se caía non librábamos, e pasou o que pasou. Entón, bueno, nada, eso. Xa me queda aclarado. Aclarado. Sí. Algo cousa máis? Non. Bueno, pues entonces, se os parece, votámoslo. A favor? Os demais, entendo que se absteñen, non? Vale. Non opción de urxencia non hai. Pero se preguntan se hai algo, se non... Dámosla por terminar.
Vamos a terceira das comisións informativas previstas para o día de hoxe, a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medios Rurales. Conforme a orden do día previsto, no punto primeiro temos a aprobación da ata da sesión anterior. Se non hai alegacións, queda aprobada. No segundo punto, unha dación de conta do acordo adoptado na Xunta de Goberno o día 6 de xullo do 26 da aprobación da expropiación forzosa para a execución das obras fase 2, acondicionamento e mellora da travesía de Rivela ou 552 no Concello de Coles. Patricia. Bueno, neste caso, pois trátase dunha expropiación forzosa para mellorar a travesía en Rivela no Concello de Coles. Houbo pois unha alegación por parte dunha propietaria da parcela número 2. Por un lado, pois referíase ao tema da superficie expropiada e por outro tamén sobre a afección concreta da expropiación á vivenda e tamén o relativo ao tema urbanístico. Decía pois que entendía que era suelo de núcleo. Entón, neste caso, pois, unha vez que se fai o informe, o que se estima é que, efectivamente, estimase parcialmente, a afección só afecta o muro de peche e a cancela de acceso se reconocen os 70,95 metros cuadrados que ela indicaba, e neste caso, pois, a clasificación urbanística, porque ela basábase no catastro, pero o catastro neste caso pois, non determina a clasificación urbanística, senón que é o pexón o do Concello de Coles, que temos aquí a alcaldesa, que non o determina. Entonces, bueno, o informe faise desta maneira, así que se declara utilidade pública e, por tanto, sigue para adiante o procedimento. Exclúese da expropiación as parcelas 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, porque se chega a acordo mutuo cos propietarios e, bueno, pois determinase a expropiación da parcela de Manuela Pérez Castro e de herederos de María Díaz López para facer iso, e tamén se determina a consignación da ocupación e do pago da consignación dos depósitos correspondentes. Entón, bueno, entendo que sigue para adiante e se pode facer o que é a obra pretendida polo Concello. Moi ben, gracias. Turno de intervencións. Non escritos non. Democracia non. PNG non. Usted, alcaldesa, alguna cousa? Que se faga? Non. Vale, poñemos aquí que se faga. Vale. Intentaremos logo agilizar o máximo posible. Vale. Begoña, tes os cuartos. Sí. Ya estamos aí. A culpa ten a toda, Begoña. Non ten cuarto. Bueno, pois venga, entón está dando de conta que non hai que votar, non? Bueno, vamos xa ca parte de mocións, algunhas delas. En o punto 3 temos moción do Grupo Popular relativa a instar a DIF ao mantemento e limpeza e roza das infraestructuras ferroviarias e eliminación do uso de produtos fitosanitarios na prevención de incendios. José María Alonso. Moi boas tardes. Tedes a moción, a exposición de motivos, pero creo que hoxe todavía máis acaecida porque xa vistes que onte hubo un incendio que afectou a Side, Ourense, Punxín. Como todos sabedes, sobre todo os que sodes poseedores de tramo de estacións con tramos do Adif, perdón, o mantemento está moi deficitario, sobre todo nos tramos urbanos, non se fan desbroces, non se limpian, e cando se limpian o que usan prioritariamente son métodos que non son de rozas, senón de pesticidas, de herbicidas, co que o único que fai é secar a maleza, pero non quitala do sitio sigue sendo un problema, porque o que fai todavía é ser unha bomba de combustión. Entón, temos unha moción para presentar que ten varios puntos de acordo, que serían instar a DIF a realizar con carácter urxente periódico labores de limpieza, roza e retirada de vegetación seca e eliminación de biomasa nas marxes das vías ferroviarias que discorren pola provincia de Ourense, especialmente nos terrenos situados en zonas forestais rurais ou próximas a núcleos de poboación, e actuar de maneira prioritaria naqueles puntos nos que xa teñen producido incendios ou incidencias vinculadas á rede ferroviaria. Solicitar a DIF a elaboración dun plan anual mantemento preventivo das marxes ferroviarias na provincia de Ourense que identifique os treitos de maior risco, establezca un calendario de actuacións antes da época de alto risco de incendios e inclúa mecanismos de seguimento e avaliación, incluindo o estado de vegetación nas zonas de dominio público.
protección e servidumbre ferroviaria, especialmente naqueles puntos onde a proximidade de arborado, matogueira ou biomasa poda xerar riscos de propagación de lumes, instar a DIF a reforzar a coordinación coa Xunta, coa Diputación de Ourense e cos concellos afectados co fin de identificar os treinos de maior risco e mellorar a prevención de incendios nas contornas ferroviarias, instar a DIF a eliminar progresivamente o uso de fitosanitarios nas marxes das vías ferroviarias, priorizando sistemas máis alternativos de control da vegetación máis respetuosos co medio ambiente, ca saúde das persoas, coa biodiversidade e cos recursos hídricos, solicitar a DRIF a incorporación detallada sobre as actuacións a información detallada sobre as actuacións de limpeza, roza, mantemento e tratamento de vegetación realizadas nos últimos anos nas vías ferroviarias da provincia de Ourense, así como sobre a planificación prevista para o presente exercicio. Sexta, instar o DIF o mantemento de limpieza das estacións de tren situadas na provincia de Ourense, tanto no interior como no exterior, e con independencia de que se atopen ou non en funcionamento, dando o estado de abandono que se presenta moitas delas, co fin de garantir a súa salubridade, seguridade e conservación. Dar traslado deste acordo a DIF, o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible, a Xunta e a Federación Galego de Municipios e Provincias. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Turno de intervencións, non escritos. É unha moción intensa, extensa, detallada, moi minuciosa e tamén creo que moi acaída para este momento. É algo que había que haber feito xa hai tempo, desde logo que non é de recibo, é que a provincia de Ourense sistematicamente teña trabas, eivas, derivadas precisamente desta situación. Levamos, son 2 meses nas que semana sí e semana tamén ocurre en circunstancias desta índole. Creo que a última tardou 2 días en solventarse, entón creo que isto é necesario. Moitas gracias. Moi ben. Democracia. Non. Bloque. Sí, bueno, nós estamos de acordo en que hai que facer limpeza das vías e, bueno, e o problema dos lumes temos aí. Ademais, efectivamente, neste caso, a DIF preocupouse de refrendar esta moción con un lume xusto esta semana. No, digo eles, digo que eles foron os que refrendaron a proposta da moción, non? Bueno, despois vamos a debatir outras dúas mocións que máis ou menos veñen sobre o mesmo tema. Por certo, temos pendientes as conclusións da nosa comisión. Non chegan. Non? Sí. A mí non me chegan. A ver se chegaron a Xosé, entonces claro. Sí, bueno, da igual. Non sei, bueno. En calquera caso, o tema é recurrente. Eu onte tuve en lume no meu concello tamén, foi pouca cousa, fai unha semana ou outra, e vamos a seguir así hasta que non tomemos medidas estructurais. Lamento decilo, pero creo que tampouco estou descubrindo a pólvora, non? O sea, porque, desgraciadamente, é algo que acontece nas vías do tren. O ano pasado un reventón dunha roda na 52, evidentemente as vías do tren parece máis previsible, é dicir, é algo que é unha zona moi acotada e que semella que podería estar máis cuidado. Eu tamén o digo aquí claramente, o que ademais era, se a frecuencia dos trens xa que se mantén agora mesmo, incluso era relativamente fácil de facer con as máis, fíxense vostedes o que digo, porque é cuestión de poñerles os collares estes e movelos de zona en zona, e así evitábase o tema do uso dos pesticidas, non? Dos herbicidas, porque senón é verdade que o problema que temos no noso territorio é que a maleza volve a sair recurrentemente. Hai unha experiencia, bueno, nos agora fixémola no parque empresarial noso, as zonas verdes do parque empresarial, pechámolas e mantémolas limpas con cabras. Sí, con cabras. É demoledor. Outro día fun a ver unha proba ao Concello de Barbadás con cabras, non. Son incluso agresivas demais, o sea, chega un momento en que deixan aquelo en terra, pero curiosamente son capaces de eliminar, era algo que eu tiña dúbidas, pero ao final demostrouse, son capaces de controlar as mimosas. Na zona do Ribeiro, se se fixera un control exhaustivo con cabras, con unha carga gandeira importante, ali témolas, o sea, témolas por debaixo das naves, metímolas ali e as cabras
acabaron controlando as mimosas. Verdadeiramente é algo, bueno, que é real, o sea, que está experimentado, podes ir ver, non estou dicindo aquí nada extraño. E a ventaxa que teñen é que evidentemente non deixan restos ao desbrozar, é dicir, non queda nada, eliminan absolutamente todo. Entón, eu entendo que si que a DIF ten que tomar medidas con isto, pero, bueno, eu tamén recoñezo que en algunhas zonas das que desbrozamos fai 2 meses teñen uns ventos agora que parecen máis altos que o... Entón, é un problema que entre todos nos ponemos de acordo e tomamos, eso, que falo, medidas estructurais, e eu creo que, de verdade, teñen que pasar en boa medida polo tema gandeiro, porque outro día minamos o cacharro ali no Concello do señor Valquerce, seguramente acabemos adquirindo, pero vamos a gastar 50.000 euros e vamos a queimar gasolina e ao cabo de 3 meses vamos a volver todo outra vez igual. A ventaxa que ten é que permite traballar en grandes pendientes e non aviscar a vida dos operarios, pero a partir de aí é algo recurrente, non? Entón, estando de acordo cos termos da moción, no sentido de que a DIF, como entidade pública, aínda ten que ser máis eficiente no control, e ademais é certo que é algo recurrente nos últimos anos esta problemática, temos que ir máis alá, porque senón vamos a volver a topar co mesmo problema. E, bueno, o tren, ademais, o problema que ten é que empeza a levantar chispas e fache unha corda de lume de kilómetros. Entón, claro, eso quen lle dá atacado despois a todo eso, porque unha cousa é un punto concreto e outra cousa é, como foi o outro día, que foron 5 ou 6 kilómetros, en Macide, bueno, foi deixando por onde pasou, non? Entón, eso é complicadísimo de atacar con medios de extinción. Sin máis, tampouco, pero, bueno, esa reflexión queda aí. Ben, persoal. Nós compartimos a importancia do adecuado mantemento das infraestructuras ferroviarias para a prevención de incendios, pero o noso grupo vai a reservar o voto para verificar certos extremos que se di na moción, que algún sí que podemos estar de acordo, pero queremos fixar un posicionamento con datos. Nada máis, moitas grazas. Perfecto. Ninguna intervención máis? Non? Non? Bueno, pues entonces votamos a mesma. A favor? Vale. Os demais, reserva de voto. Vale, reserva de voto. Democracia e demais, vale. Venga, punto 4. Moción do Grupo Socialista para instar un plan de apoio aos concellos na xestión de edificacións en estados de ruína ou risco de derrube. Álvaro Vila. Sí, boa tarde a todos e a todas. Bueno, estamos unha problemática que creo que, se non é a totalidade, creo que é a mesa totalidade dos concellos da provincia a sufrimos, que bueno, as edificacións que están en ruína, semi-ruína, ou incluso en risco de derrume en moitos dos nosos núcleos. E si é verdade que os concellos somos os que sufrimos o problema, entre tamén a veciñanza, pero temos poucas armas, tanto legais como económicas, para tallar esta problemática. Entonces, pois, oye, unha vez feito a exposición de motivos, pois traemos unhas propostas de acordo onde estamos, basicamente, tanto a Diputación como a Xunta de Galicia, a que non voten a máis os concellos, tanto desde o punto de vista administrativo jurídico, como tamén económico, para afrontar, digamos, estas vivendas que están en risco de derrume, que algunha susceptible de rehabilitación, outra non, pero en todo caso que crean un problema no entorno urbano dos nosos núcleos. Entón, bueno, tenemos unhas propostas moi sinxelas, onde a primeira é instar a Diputación de Ourense a crear un plan provincial de apoio aos concellos para estas actuacións urxentes. O segundo é instar a Xunta de Galicia a posta en marcha dun plan galego de apoio aos concellos para a xestión destas edificacións en estado de ruína. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a creación dun banco galego de edificacións en estado de ruína e abandono. E cuarto, dar traslado destes acordos que esperamos que se tomen na Diputación de Ourense a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios da Provincia e a FEN, e tamén o Colexio Oficial de Arquitectura Técnica de Ourense. Nada máis. Ben, moi ben.
Perdón. Ahora intervencións. Pois unha moción acaída, xusta, correcta, necesaria, e que creo que sí que aí debíamos estar tamén todos e todas de acordo no que é a colaboración entre a Xunta de Galicia, a Deputación, basicamente da Xunta de Galicia, porque tamén contribuiría por en valor o rural, a que en moitos casos se visualice precisamente que vivendas están nesa situación e que incluso poden ser postas en valor no mercado inmobiliario. Moi ben. Si, non? Bloque. Bueno, pois como indicaba anteriormente, vai un pouco todas no mesmo sentido. Nos que conste que o primeiro punto no que temos así máis disquisicións, no sentido de que ao final, se dotamos outro plan provincial de apoio aos concellos para actuacións urxentes en edificación, estado de Boina, Vesco de Boves, vai salir do outro sitio. Non sei se me explico. Entón, bueno, pois, eu creo que é un tema, eso que comentaba anteriormente, estructural, non? Nos, agora mesmo, por sorte, no noso concello hai unha gran demanda de espazo para habitar, non? A xente anda incluso detrás de boinas e o problema que nos atopamos moitas veces é que non hai a que comprarlles, ou son 40 e non se poñen de acordo ou non se coñecen entre eles. Eu creo que iso é algo que nos pasa a todos e todas. Xa digo, incluso xa ás veces, como concello, teslle medo, porque dices, bueno, fagome con isto despois que fago, porque se me teño que facer cargo de todas as boinas que teño no concello, iso é absolutamente inasumible, e no momento en que pasen a ser municipais, o veciño vai dicir, fágame usted algo, e iso non é asumible desde un punto de vista económico, e ao mesmo tempo, xa digo que en moitos casos nin siquiera ese é o problema, sino que hoxe, por sorte, nun concello como Allariz, hai moita xente que está desexando adquirir e que non dá adquirido, ou porque lle piden barbaridades, a pesar de que aquilo sexa algo que ti mismo ves que, oiga, mire, pero se isto o que dá son problemas, non, en realidade ten usted unha propiedade aí que se vamos ás malas o que debería de pagar, non de cobrar por ela, non? Pero, como a legislación tampouco nos ampara para ir moito máis alá, pois temos realmente un problema de forzar esa execución desa venda ou incluso atopar que nós estamos falando de vivendas en casco histórico de Allariz que salen as silvas para fora, con 42 propietarios, fai 2 anos, ou mellor xa son 60, porque igual xa faleceu algún dos curmaos, que eles mesmos te dicen que non se conocen e que realmente acabas por non poder facer nada, porque non están postos tampouco como titulares en ningún sitio, o sea que existen propietarios pero non existen. Entón, eu creo que aí pois é algo que sí que temos que avanzar, evidentemente ten que haber unha parte legislativa e despois unha parte de executar incluso a legislación que xa existe, non? Estamos de acordo, xa digo, o primeiro punto, pois temos aí as dúbidas estas de que se sacou un plan para restauración de vivenda que se está a usar, que xa iba un pouco neste camiño, pero ao final creamos outro plan que o que vai facer é de traer fondos de outro espazo que ao mellor pois xa non ten moito sentido, non? Por lo demais estamos totalmente de acordo en que as ruínas son un problema, fíxense que o ano pasado, e creo que non se falou suficiente, algúns dos lumes que houbo, que chegaron a queimar as zonas urbanas, as casas, non foron porque a franxa secundaria non estuvera limpa, foi porque o lume saltou dende máis alá da franxa secundaria a estas parcelas que estaban abandonadas, a palleiras que estaban cheas de xestas, e prendeu ali, e iso foi o que fixo que se expandera desde dentro do pobo, porque simplemente saltou a liña de protección, non? Claro, pues, evidentemente eso non o debemos de permitir, porque se nos estamos aquí rompendo a cabeza para que se limpe o de fora, que non damos, si temos xa os posibles focos de reproducción na zona máis urbana, dentro da zona máis urbana, pois temos un problema que dificilmente se vai solucionar, non? Entón, bueno, eu poño un pouco todo no mesmo caldeiro que falábamos antes, e o que temos que buscar solucións que vayan máis alá, porque máis anos como este pois preséntanse moi complicados a este nivel. Nada máis, grazas. Perfecto. Patricia. Ben, bueno, eu penso que a moción non é necesaria, porque ademais, bueno, todos somos concelleiros ou alcaldes de concellos e a problemática das casas abandonadas é un problema importante, non só para nós como concello, senón para os veciños que ali residen,
e non só por incendios, senón moitas veces por danos estruturais, a veces comparten vigas e demais, os seguros non se queren facer cargo, bueno, humedades, bichería tamén, moitas veces aparecen cobras porque están todos os solares ou as edificacións pois, a monte, non? E entón, bueno, sí que é unha necesidade de atender. O que pasa é que a veces é, quer decir, a veces é unha utopía, porque é tan complicado poder conseguir localizar, porque é un número grandísimo de propiedades que están abandonadas, moito por froito da emigración, de xente que se marchou, sobre todo a outros países como Argentina, Cuba, Venezuela, que nunca máis volveu, pero ao final as propiedades siguen sendo deles, e despois outras con herdeiros. Eu sei de moitas casas que son 3 herdeiros, dos en Argentina, outro en Cuba, nadie sabe nada deles, pero a casa está ali. Seguramente se a puxeran á venta compraríana, porque sí que é verdad que temos un momento que creo que estamos vivindo un momento no rural de moita xente que quere mercar e seguramente habría posibilidades, pero bueno, lóxicamente é complexo. Eu penso que para a Diputación ter que asumir un plan destes tamén é complicado porque supón un esforzo económico e xa temos un plan de vivenda que ahora está dotado con 1.200.000 euros, que é unha cantidade moi importante no que representa o orzamento total de 110 millóns. E eu creo que igual tamén temos que involucrar neste caso o Estado, non é porque queramos que o Estado, pero teñen máis capacidade, teñen un plan de vivenda estatal, de feito hai unha subvención que a varios concellos que estamos aquí estamos no que o proxecto Rehabita Rural Lab, no que entre outras cousas tamén estamos facendo esa labor de información, estamos agora co procedimento de catastrar aquelas parcelas, bueno, propiedades que están sin catastro, e moitas delas precisamente son destas persoas, e igual sí que necesitamos tamén que o Estado se involucre, e porque igual ten máis capacidade, incluso máis técnicas para poder chegar. E, por suposto, o catastro, que é importante que tamén este da man. Entón, bueno, imos reservar o voto. A preocupación é real e nós compartimos. O que pasa é que a mellor a Diputación non ten capacidade para poder asumir un plan de facerse coas casas e despois rehabilitalas, porque iso é o que dice a Bernardo. Nós podemos, ao mellor, por o procedimento da lei, que ven agora outra subvención moi similar, que é o procedimento de que se tú ao final limpas e demás te podes quedar ca propiedade por o doble do valor catastral, pero despois que facemos con tantas casas? Porque ao final sí que hai moitas subvencións para a vivenda, pero claro, son subvencións distintas e a veces para poder facer unha rehabilitación é complicado, porque os precios tamén de construcción están ahora mismo prohibitivos. Así que de momento nada máis. Gracias. Simplemente un matiz, pues, estando de acordo parte do argumentario que fixo tanto Bernardo como Patricia. A parte do tema económico que nos pode supoñer os concellos, digamos, cando tú tes conta daquele solar ou daquela casa nas condicións preocupantes, lóxicamente, tú querela incluso asegurar ou tirar, e o primeiro que te encontras se dedicamos con patrimonio e dice, non, mira, usted me asegura el inmueble, donde poñerlle unhas... A mí pasoume en 2 inmuebles alá en Tabodela, onde ten un coste moi case máis superior que pode ser incluso solar o inmueble, asegurado, porque case todo está protegido agora, ou se non é por patrimonio, por unha cousa ou outra, se complica. Despois a segunda parte é xurídica. Eu, estes días, ali en Pereiras, que Luís mellor conócega, eu tiña ali unha seibeirada nunha palleira, e nós queremos limpiar. Pero o primeiro que dixo o secretario dice, mira, asegúrame de que eu podia limpiar ca miña seguridade, é dicir, non só de que vayan os traballadores e poden ter un accidente, senón de que un día aparezca un propietario e me pode dicir que nada. E díxome, sí, podemos facer, pero non podes entrar ali antes de 4 ou 5 meses, como mínimo, co procedimento todo que xa me anuncia. Entende? Xa non chego nada, o tema de ejecución subsidiaria, de cobrar todo eso, xa olvídate. Entonces, claro, os concellos tamén nos temos que asegurar o procedimento de poder atallar cando tú ves, porque neste caso están subindo as silvas, o tellado do veciño pois aí van alá arriba, o sea, con un problema de que tens que actuar xa, pero non tens esa seguridade xurídica nin para poder hacer, e aí creo que a Diputación, a Xunta de Galicia, por suposto, ten que botar unha mão aos concellos para poder atallar todo isto, cando ademais, como ben diste, neste momentos a vivenda no rural ten salida. Si é verdad que as subvencións para a rehabilitación non, digamos, quedaronse cativas con respecto aos precios de rehabilitación, a pesar de que agora subiron a 65.000 a Xunta e todo demais, pero siguen quedando cativos,
pero creo que se todas as administracións somos, digamos, consecuentes de que sabemos que ese é un problema no rural, sabemos que fai falta vivenda no rural, pois, home, creo que temos que facer un esforzo tanto organizativo, legislativo como económico. Mais nada. Unha intervención máis? Bueno, eu sobre este punto quería... perdón. Quería plantear o seguinte: unha vez que esas vivendas estean en posesión, digamos, do Banco de Vivendas, os concellos que facemos con elas? Limpámolas, rehabilitámolas, vendémolas. Que facemos con elas? Como as gestionamos? Pero para subastarlas en que condicións? Tamén, quen as quere? Se a subasta non prospera, quedámonos con elas. Se poñemos un pouco de orden nesto. A ver, alguén máis? Non, vamos a ver, eu creo que aquí hai dous apartados. O primeiro apartado, que efectivamente estamos todos de acordo, que temos un problema todos de vivendas en estado de ruína e hai un problema de tramitación incluso da declaración de ruína si son moitas as declaracións que temos, non? Porque realmente é así, non? A veces os órganos administrativos que temos, os secretarios e o personal que teñen, pois non teñen capacidade para atender ese volumen, nin medios e demais. Isto aquí podíamos, creo que actuar un pouco entre todos, pero que eu creo que tamén debemos mencionar, como decía antes a compañeira Patricia, eu estes días estuve nunha reunión de presidentes de Diputación en onde poucos ou casi ningún tiñan plans de vivendas. E cando dicíamos que nos teníamos un plan de vivenda aquí en 1.200.000, cando había diputacións que teñen 400, 500 ou 800 millóns, pois botaban as mãos á cabeza, non? Porque decíamos, ostras, como facedes, porque nós non vamos a meternos nese charco da vivenda, porque non é unha competencia nosa, e todo o que se meta aí é unha gota de auga, porque metas 1 millón, ou metas 2, ou metas 3 en materia de vivenda, evidentemente non vas a facer. Pero, bueno, nós temos ese procedimento, ou sea, ese obxectivo, e eu creo que está ben. A mí o que se me ocurre é, primeiro, cargar os funcionarios da casa con axuda técnica derivada da tramitación destes expedientes pareceme imposible, ou mencionamos moitísimo máis o servicio técnico e xurídico e temolo para moitísimas cousas. Se metemos funcións como esta, pareceme importante. Había do convenio, efectivamente, como se apunta aquí, estou falando do punto primeiro, do convenio con outras entidades, con o Colexio de Arquitectos, o Colexio de Aparejadores, ao mellor meterei un dinheiro e facer un convenio para que axuden os concellos a levar a cabo esos expedientes. Eso sí me parece máis adecuado, non? Na medida do posible, é dicir, que haxa unha posibilidade de que con convenio con eles, pois, oye, con técnicos deles axuden efectivamente os concellos. Eu hasta aí podíamos estar de acordo. Eu tamén, tendo en conta que estamos no 1.200.000 e temos o que temos, co cual eu que faguería, máis que incrementar moito, algo podemos incrementalo, pero máis que incrementar moito a partida do 1.200.000 sería abrila, entre outras cuestións, a que non solamente estuvera dedicada á rehabilitación, senón tamén puderase meter por os concellos que o fixeron, porque ao mellor a mí unha casa non me resolve nada. No Pereiro unha casa a mí non me resolve nada, teño 7.000 habitantes. Rehabilitar unha casa nin a Allariz, nin en outros sitios, non me resolve nada. Sin embargo, ao mellor, ter a posibilidade de que me tramiten expedientes de ruína ou outros expedientes dese tipo, si me resolve máis. Eu ao mellor non me unha subvención me collo a outra. Entonces, eu aquí o que propoño para que reflexionemos entre todos e falemos nesta semana e pico que nos queda hasta o pleno, non? Que, bueno, que non parece que nós podíamos pedir esta asistencia, ou sea, dar esta asistencia técnica, eu creo que máis por a vía de convenio que a prestación directa, incluindo adentro deste 1.200.000, sin prejuicio de reforzar ao mellor algo, en lugar de 1.200.000, pois poñamos 1.300.000 ou 1.400.000, con parte desto, non? Eu pareceme que é unha proposta, non sei, como un modo de ver realista. E axudar neste procedimento administrativo, efectivamente, que necesitamos que nos serviría para clarificar. Logo hai outras cuestións estructurales que trascenden a nosa competencia, evidentemente, modificar todo o que é a propiedade, a normativa sobre propiedade e intervención na mesma, e iso escápasenos completamente a nós, iso é cuestión do Goberno Central, e tamén pode ser da Xunta, ainda que a Xunta ten a competencia máis non tanto legislativa nese ámbito, senón a competencia en execución de política de vivenda. Eu, demais, con todos os respectos, o que vai a continuación, que me parece moi adecuado, ou sea, me parece, eu podo entendelo, poñer en plan
galego de apoio, instar a Xunta de Galicia a poñer un plan de apoio aos concellos da xestión de edificación do estado de ruína, instar a Xunta de Galicia a creación dun banco galego de edificacións e dar traslado todo isto. Bueno, eu creo que isto era mellor que se planteáramos a través dos grupos correspondientes no Parlamento, porque me parece que unha Diputación lle inste a Xunta que tal, cando hai uns grupos parlamentarios que poden facelo aí e o deben acordar. A min me gustaría debatir, que se debatir aquí, como a min me chega que me insten desde un concello, prefiero que me debatilo aquí e adoptar o acordo aquí que me pidan. Pero bueno, eu digo que me parece que isto se pode facer efectivamente se considera a través do grupo político no Concello, no Parlamento de Galicia. É a miña opinión. Na primeira parte eu creo que podemos darlle unha volta, facer eses convenios o mellor e, por tanto, axilizar todo o que é a tramitación destes expedientes de ruína e de falta de propietarios que tanto nos perxudican, para intentar clarificalo. Temas legislativos eu creo que transcenden esta cuestión. Eu de instar, con todos os respetos, eu creo que se debería facer por cortesía. Creo que se debería facer a través da Cámara correspondiente onde reside a competencia e onde se poden discutir, debatir e, por lo tanto, facelo aí. É a opinión particular. De acordo, unha reflexión. A ver se cala. Sí, sí. O Parlamento de Galicia xa aprobou un colectivo onde unha casa en ruínas, o Concello había un expediente nun ano e se nese ano o propietario non a repara, o Concello pode expropiar polo 50% do valor catastral. Nós temos unha ordenanza no Concello que cando hai unha casa en ruínas como en un pueblo non tes onde aparcar nin ter nada, faz ese trámite, expropia a casa ao señor e faz unha placeleta para aparcamento dos coches. Pero a normativa xa existe, hai que aplicala. Faz a placeleta se deixa tirar patrimonio, se non se deixa tirar a casa patrimonio non pasa todo. Se está en ruínas, sí. Pero o patrimonio xa afectará, pero aquí estamos falando con carácter general, non estamos falando con os tíos que este afectado por patrimonio. Se te dá ese patrimonio, sí, pero unha casa normal, eu teño un montón de casas, como dis tú, unha casa normal en ruínas, que por tirala para... Eso, eu tamén teño tirado casas para facer plazas. Teño tirado casas para facer plazas e non están afectadas por patrimonio. Porque se hai unha autorización de patrimonio, xa é outra cousa, claro. Bueno, de todos modos comentámoslo se os parece tamén na Xunta de Portavoces, a ver se lle damos unha volta a isto, vale? Bueno, pois veña, votamos. A favor? Mira que te voto, Manolo, veterano como ti. Nada, os demais entendo. Basta cambiar, vote cambiar por o Bernardo. Por eso, cambiado por de orden. Bueno, nada, bromas a parte que tamén ten que ser, bueno, votos a favor do PSOE, os demais entendo que nos reservamos o voto, non? De acordo. Vale, e no punto 5, outra, neste caso do BNG, demandando medidas administrativas e legais para a regularización de propiedades rústicas urbanas en estado de abandono como ferramenta de protección de núcleos rurais. Sí, bueno, pois un pouco o que falábamos anteriormente, que conste que aquí todos instamos, porque eu me estaba lendo a DIF era instar, nesta instamos e nesta que levamos nós tamén instamos, ao final aquí está todo o mundo. Entón, eu non me vou a ler toda a moción, en parte é unha reflexión personal, en parte non, pero bueno, convido a que lean, porque estou casi seguro de que coincidirán na maior parte do que aquí se expón, porque entendo que non é distinto do que se sufre en cada un dos concellos nos que estamos tentando o mellor posible xestionar. Despois, a partir de aí, lendo, bueno, como hai que informarse sobre o que queres escribir, a verdade é que a modificación esta da Lei 525 de 23 de decembro de medidas fiscais e administrativas non a controlaba, como era ainda de fainada, e resulta que un pouco vai na mesma línea, non? De que xa temos, como decía Manolo, medidas para
neste caso é a Gader quen pode executar esa inspección das fincas tanto urbanas como rústicas para ver, de localizar aos propietarios, non? Porque é unha IVA real. Estamos a falar de que entre un 30 e un 40% das parcelas non están ben catastradas, non se coñecen os propietarios son, ou coñecémolos, pero non podemos demostrar que son eles, que iso tamén nos pasa, non? Sabes que son estes, pero non podes demostralo. E, ao final, o que nos obriga a un proceso administrativo infinito e con escasa eficiencia, non? Entón, dentro do Bloque Nacionalista Galego un pouco o que se propón é que efectivamente isto teña un punto de inicio e un punto de chegada, porque o que non podemos seguir é dándolle voltas a unha pescada que vai seguir sin solución, no senso de que ou empezamos a tomar as medidas nun momento determinado e a partir de aí empezamos a funcionar, ou isto ten moi mala pinta, non? Entón, o que facemos é algo que xa tamén trasladamos aquí, instar a Diputación a tramitación sancionadora mediante establecemento dos convenios interadministrativos dos expedientes derivados de incumprimentos das obrigas legais de conservación e execución das labores de rehabilitación, limpeza de biomasa e recuperación de parcelas inmóviles tramitados polos concellos, porque, bueno, igual que fixemos co tema de policía local, eu sei que isto pode ser complicado para a Diputación, non digo o contrario, pero ao final os concellos é que sancionamos e, como expresado, o pito do sereno, que eu que era unha expresión, non? Pois en moitos casos nos toman así, porque como chegamos a un punto en que non podemos, o sea, a triga non che admite que lle podas derivar este tipo de sancións. Dicen que isto que non queren saber nada. Nós temos a capacidade que temos que chega ata as contas bancarias que están domiciliadas no propio concello. É dicir, que aquel que non teña unha entidade bancaria non cobra nada. E o que non, tampouco pode sair do ámbito do seu concello, co cual, os que teño todos en Euskadi e haberá máis, pois ainda encima, resulta que podo sancionar o que vive en Allariz, non podo sancionar aos outros, non? A cousa, moita lógica non ten, vamos deixalo aí. Entón, bueno, por eso esa petición de colaboración, que habría que ver como, pero o que sí que sería importante para que eses expedientes que montamos teñan, ao final, unha traslación real en canto a incentivar a xente, vamos decirlo así, a que cumpla ca normativa de limpeza, non? Despois, instar a Xunta de Galiza a aplicar o que colligo no artigo 19 da Lei 11 de 2021 de 14 de maio de recuperación de terras de Galiza, así como o artigo 85 da Lei 525 de 23 de decembro de medidas fiscais e administrativas e demais articulado que faculta a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural para procedementos de investigación e inspección de bens ou dereitos en chan rústico ou de núcleo rural sobre cuxa titularidade non se teña certeza. Se non existe finalmente propietario coñecido tal procedemento, esta ben pasará a ser titularidade de Gader, entendendo que servirá para desenvolver o principio de función social da propiedade. Este instrumento dota as administracións públicas dunha ferramenta para actuar sobre as parcelas e vivendas abandonadas cando o seu estado supoña un risco para a seguridade das persoas, a salubridade, a conservación do patrimonio ou a prevención de incendios, permitindo igualmente que os inmobles recuperados mediante estes instrumentos podan incorporarse ao parque público de vivenda, priorizando o alugueiro accesible e a fixación de poboación nos concellos afectados polo despoboamento. Punto terceiro, está a Xunta de Galiza a elaborar un programa específico de recuperación de inmobles abandonados. Este xa non o vou ler porque xa coincide prácticamente co anteriormente dito, non? Pero, bueno, en boa medida iba tamén pola parte de risco de incendios e polo problema xerado con os veciños colindantes. E cuarto, instar o Goberno do Estado español a través da Dirección Xeral de Catastro e dependente do Ministerio de Facenda a executar, mentre este procedemento non se xa transferido ou conveniado con a Administración Autonómica, unha identificación forzosa e vigorosa aos propietarios das parcelas e bens inmobles que non teñan propietario certo, con nome, enderezo, documento de identidade e capacidade real de comunicación con a Administración. Para ello, deberá abrirse un proceso de colaboración interadministrativa que permita abrir un plazo para que a totalidade de propietarios de parcelas situadas en territorio galego sexan identificadas. Unha vez rematado o procedimento sen que esta identificación sexa efectiva, a propiedade pasará a ser pública, recaendo na Administración a responsabilidade de xestión da mesma. Este último punto eu creo que é moi importante porque xa sei o que vamos a pensar todos, que isto é inabordable. Pero se é inabordable hoxe, non lles quero dicir como vai ser inabordable dentro de 10 anos. É dicir, isto se se fixera fai 20 anos, seguramente teríamos moito maior control de quen son os propietarios das fincas.
como isto se vai deixando e cada vez se vai deixando máis, a última revisión de catastro, polo menos no noso concello, foi un desastre, onde iban apuntando, e resulta que agora as fincas están a nome de que non estuveron nunca, eso é así. Non sei se pasou solamente en Allariz, pero o que pasou, entón ahora resulta que vas a dices a un veciño que ten que limpar, e dices, esa finca non é miña, e ainda encima, para darla de baixa de seu, ten que facer un procedimento administrativo infinito, non? Entón, claro, ao final acaba sendo, que fago, sanciono o que lle puxeron a finca que non ten culpa ninguna, ou como... Entón, eu creo que isto ten que haber un punto de inicio no cual, digamos, bueno, pues, démonos un período, non sei se dun ano, de 2, de 3, de 4 ou de 5, pero que sexa un punto de inicio no cual, en ese período, todo o mundo tiña identificado as fincas. Eso está recollido na propia normativa de Agadir. Perfectamente, ten que haber unha declaración responsable por parte do titular de que a finca é súa, se non está o seu nome, e despois demostrar como se poda. Normalmente non hai problema, porque non hai de crear fincas ahora, non sei se me explico, non hai vai ocupar a finca daquel que non é dele. Pero, bueno, pero se o é o titular, o propietario real, que aporta a documentación que teñe, xa está. O problema é que se seguimos nesta, o que lles trasladaba anteriormente, en vez de ter 5 propietarios que ningún se fai cargo, dentro de 10 anos tenemos 20 propietarios que ningún se fai cargo. E a bola cada vez vai a máis, e estamos en un proceso que eu vexolle difícil execución. E isto inhabilitanos para outras moitas cosas que sí que se podían facer. Hoxe pola mañá, cos axentes que viñeron a facer a inspección do lume de onte, estamos falando ali, non? Que hai cosas que sí que se poden facer, porque igual que priorizamos a PAC agora para a alta montaña, podemos priorizar a PAC por redor dos núcleos, para franxas secundarias, porque non? E entón incentivar que a xente poña os seus animais nesa zona a pastorear. Bueno, e se o facemos, seguramente teremos esa zona, xa nos podemos olvidar dela, porque xa vai estar traballada e limpa. Despois habrá algún que veña de fora e que nos diga que as cagadas das ovellas molestan no camiño. Pero, oiga, eu prefiro as cagadas das ovellas que o lume encima das casas, non? Entón, e isto, eu creo que yo trasladaba non fai moito o señor presidente, para min é fundamental e estructural a nivel provincial, porque o ano pasado estuvo a piques 2 veces, e está aquí a señora alcaldesa, de ardernos o polígono empresarial máis importante da provincia. Se chega a entrar o lume aí, o que falamos sempre de industrialización e de tal, non, é que nos cargamos o que temos, e cargámoslo nun día e vai todo, o ano pasado, o segundo lume que houve, eu estuve ali, vírámonos, faltoulle o canto dun peso, pero o canto dun peso para entrar nas naves, e se chega a entrar nas naves co vento que facía aquel día, é que vai dun lado hasta o outro. Entón, eu creo que isto sí que é un tema fundamental a nivel de xestión do territorio, pero porque determina todo o demais. Acabamos de ver o que pasou en Almería, que foi unha desgracia bestial, pero aquí podemos pasar en calquer momento, porque desgraciadamente é así, non? Entón, eu sí que non sei se instar ou non, señor presidente, pero de alguna forma temos que facelo, e nós non temos capacidade legislativa. Eu creo que nos pondríamos de acordo aquí, de verdade, independientemente das ideas políticas de cada un, sinceramente creo que, claro, como vivimos no día a día e estamos aí pegados e os veciños nos están e nos vemos o lume e vamos a él e nos preocupamos, creo que sería moito máis fácil. Perdón, a mellor, estamos, o sea, con respeto institucional, pero con respecto no debate, pero quizás tamén para agilizar. E claro, o mellor é que estamos todos de acordo no fondo, non? E o mellor, por exemplo, o PSOE fai incidencia neste caso na súa moción no tema da vivenda, bueno, especificamente, non? Como nós facemos antes no dos lumes dos outros, e vostedes pois fan incidencia pois no tema da vivenda tamén, pero catastral, un pouco máis adiante. A ver, nós aquí podemos facer o que podemos facer. E o mellor que podemos facer, eu creo que o que podemos facer, se todo o decidimos, é unha cousa abordable o que lle explicaba antes. Oye, temos unha dotación, o que dicías tamén antes, Bernardo, se sale dun sitio, se vai por un sitio, sale do outro. Pero, bueno, cun certo margen, o que ao mellor temos que priorizar xa nunha partida
importante que temos, que se me ocurre a min para ser efectivos, o sea, unha reflexión que seguramente é particular e mellor non é correcta, non? Pero xa bote pronto, da experiencia que un ten. Vamos a ver, se cuestións legislativas que lle corresponden ao Estado, cuestións da Xunta, que eu creo que as teñen que acordar ali, e, bueno, podemos las trasladar, non hai ningún problema. Pero eu creo que estas cuestións do día a día, de decir, como podemos axudarlle realmente aos concellos a resolver o problema fundamentalmente administrativo que teñen, non? Porque é o primeiro paso, é dicir, o primeiro paso é pois, determinar que aquilo que é unha ruína, que aquilo non ten dono, que aquilo non ten tal, para logo actuar coas medidas legislativas que hai. Aí, ao mellor podemos facer por esa vía que lle decía, oye, temos unha partida, podemos abrir esa partida, podemos suplementar esa partida dentro das posibilidades. Eu dudo que teñamos nos capacidades administrativas para tramitar, por exemplo, o que usted plantea aquí, todo o que son en vía executiva, as sancións por incumplimento nunha franxa secundaria con miles e miles de fincas que hai aquí, que miles e miles de fincas que hai na provincia, eso sería, eu creo que é inabordable, non? Ahora, podemos empezar por algo, non? E ao mellor podíamos determinar que todo o tema das vivendas, que non son miles e miles e miles, ainda que son moitas, non son como os miles de fincas, non son 20.000, nin 30.000, eu creo que non son, fincas, eu só na miña franja secundaria teño 13.000, o cual, multipliquemos por 92 concellos a ver onde vamos, non? Entonces, eu creo que a mellor podíamos facer nós no tema sin prexuicio de, efectivamente, como dices, instar e pedir a Xunta, ao catastro, a quen sea, pero si facer algo concreto, e algo concreto podía ser ao mellor, se nos poñemos de acordo, que no tema da vivenda, nestes temas de propiedades abandonadas, no ámbito do núcleo rural, que é o máis evidente, antes de salir fora tenemos que arreglar a casa dentro, non? Tenemos que arreglar os povos dentro antes de poñer, o tempo que tamén intentamos facelo na contorna. Pois ao mellor nesa apartado, que temos para a vivenda, pois abrilo a tamén estas posibilidades, a meter estas peticións, e por outra parte, evidentemente, dotalo un pouco máis, non? Se estamos nun 1.200.000, pois eu creo que a mellor podemos nun apartado chegar a 1.500.000, que está moi ben xa, e con eso permitirnos ao mellor facer convenios con colexios de arquitectos, con colexios de aparejadores, ou con quen sea, ou de xestores administrativos, con quen sea, ou con todos que fagan falta, para axudar efectivamente os concellos a tramitar, a sacar este problema gordísimo que temos de identificación, de tramitación de expedientes e de todo eso. Eu creo que por esa vía podemos facer algo, senón do resto, pois podemos aprobar mocións que queiramos, pero creo que non van a fazer o caso que nos van a fazer noutros sitios. Entón, fagamos o que nós podemos fazer directamente con nós, que serían estes convenios e estas axudas, creo eu. Pero, bueno, é unha reflexión que deixamos aí e a ver que lles parece a todos, non? Porque eu, como vou por libre, ainda falei con o meu grupo. Pero non, é unha reflexión que, produto o que decíamos, da experiencia tamén que un ten no ámbito da administración e eso. Bueno, perdón, que lle cortei. A ver, eu creo que algo, por algún sitio temos que empezar, porque senón o problema é que chegamos ao verán do ano que ven e vamos a estar no mesmo punto, e a verdade é que é moi complicado, porque o gallas a pagar o lume con 2 avións máis, ou co cachavo este que vamos a comprar para desbrozar, pero o problema é que a realidade do territorio non é esa, non? Entón, eu estou de acordo por empezar por as zonas urbanas, porque además, teóricamente, nas franxas secundarias xa temos o convenio da Xunta, onde que despois sabemos como funciona, pero bueno, teóricamente hai o convenio, non? Para que se haga, execute e tal. E a zona urbana sí que siguen sendo a nosa competencia exclusiva, porque aí temos un problema nós que sí que carga aí en nós, non temos a quen votar mal. Despois, no outro, e fíxense o que vou dicir, que ao mellor me viñen no meu partido, xa saben que... Pero no tema este, por exemplo, de... Pero despois, como sale... No, pero indo a esta parte que plantexaba de que cobre a Diputación, eu non digo que haxa, porque eu sei que eso sería unha superestructura bestial, pero tamén sei, e eu creo que o sabemos todos, que así que cheguen as primeiras cartas e se empeza a sancionar, a mitad do problema está resolto. Quedarán estas outras fincas que están abandonadas, que non hai propietario certo, pero as que teñan propietario certo, en 0,
aparecen limpas, porque vamos, eu creo que estou falando aquí de cousas que todos podemos comprobar no día a día, non? Entón, aí incluso, eu penso que sí, ou ben a colexios ou incluso a unha empresa que poda facer ese traballo durante X tempo, non? Para a tramitación dese tipo de sancións, como hai empresas que se dedican a tramitación de multas de tráfico, non? Que o Concello, digamos, deriva aí e cando deixa de haber esa carga, pois tal. Porque polo menos eu falo no nome do Concello de Ariza, que xa non falo no nome ni siquiera do bloque ou de tal, desde logo nós non teríamos inconveniente ningún en que o 100% desa sanción fora para a xestión. Non sei se me explico. Porque non é un interés recaudatorio en absoluto, é un interés de que se execute realmente o procedimento para que ao final esas parcelas teñan un uso. E isto tamén acabaría derivando en facilitar outros procesos que está a Xunta facendo por outro lado, non? Como os polígonos, agrogandeiros e agroforestais, porque todo o mundo, unha vez empezar a ter que pagar por limpar, iba a estar encantadísimo, serían os primeiros en dicir, non, polígono, agrogandeiro, polígono agroforestal, polígono do que sea, pero isto eu conservo a propiedade, pero poño aí para que calquera o poda usar. Entón, xa digo, non sei se vai o boi antes que o carro antes que o boi, pero nun momento dado temos que identificar propiedade e temos que facer que se cumpla toda esta legislación, porque non podemos seguir escribindo aquí e nos quedan unhas leis, bueno, alucinantes, non? Pero realmente non teñen unha traslación despois efectiva. E insisto que o mellor é unha cousa miña, que son un tío raro, pero penso que o tema dos lumes para a nosa provincia estámoslo vendo, pero vai ser aínda moito máis definitorio a futuro a nivel de sustentabilidade do territorio. E entón, por eso, eu penso que este sí que é un tema que nos levou agora moito máis tempo do previsto, pero para min é un tema moi importante, porque sin chegar a controlar isto podemos intentar moitas cousas, pero vamos a acabar no mesmo punto outra vez. Nada máis. Por centrar o debate, porque isto vai ca anterior e vai con máis. Entonces, aí podíamos ter tres líneas de actuación, non? Teríamos a liña vivendas núcleo rural, para decirlo de unha maneira, non? Liña vivendas núcleo rural, onde podíamos meter aí o tema. Segundo, eu creo que o tema de expedientes sancionadores que fala vostede na franca secundaria, non? Zona urbana. Vale, perdón. No, claro, por lo que decía vostede, tamén que é moito máis sincero abordar na zona urbana que na franca secundaria, vale, vai ligado un pouco con outro, franca, expediente na zona urbana. Isto pode ser máis así, máis bueno, e terceiro xa son as cousas, bueno, terceiro todo o tema xa da franxa secundaria deixaremos na mão da Xunta, que é bastante. o que digo é que de alguma forma a lei que xa se aprobou que se aplique. No, eso está, pues eso non é difícil. Bueno, non é difícil de instar. Está fundamentado o instar, non é difícil de instar. Vale, ben, damoslle unha volta a isto e falamos o lunes. Bastante, pero no, eu creo que algo, sí, efectivamente, temos algo concreto, temos que facer no ámbito dos pobres, no ámbito das vivendas abandonadas, no ámbito dos solares que non fan caso a xente a limpeza. De acordo, nos solares, non na franca secundaria que se meternos en camisa 11 varas. Bueno, perdón por eso, empezamos, turno de grupos. A cuestión precisamente está no que acabamos de falar agora ao final. As leis teñen que ser aplicadas, teñen que ser feitas para ser aplicadas. Se non se poden aplicar, a cidadanía prescinde delas absolutamente. Entón, cal é o xeito, o método, e como aplicalas, como facelas reais, por chamarla dun xeito. Aí está a cuestión. Hai que dar pasos, sí, pero despois non podemos quedar nun punto estanco. Decidimos uns pasos, pero non avanzamos. Entón, esa é a cuestión, que é un problema grave, gravísimo. Gravísimo, que ti falabas do verán. As vivendas en ruína non provocan só problemas no verán, arden, pero tamén caen. Entón, probablemente sexan aínda maiores os riscos de roubo, porque están nos núcleos, no día a día, que
que os dos lumes. Vexo ben a moción. Sí, sí. Bueno, que máis? Democracia, non? Guanegaxe fixo, penso. Sí. Bueno, por fin, Bernardo se sabeu a poñer en papel o que leva 2 anos dicindo na Diputación, que nos leva unha e outra vez, por fin o puso no papel e todo demais. Bueno, non podemos estar máis de acordo en varias cuestións e todo demais. Pero sí é verdad que a reflexión sobre o que dicía o presidente agora último das franxas secundarias, e dicía tamén o alcalde Barradas, é verdad, é dicir, nos encontramos que a mesma situación do ano pasado, onde as franxas secundarias volvemos a mesma, é dicir, non se limpian ou limpia un 40 ou un 30% da xente da historia e non temos concellos, non temos capacidade para obligar a que limpien a franxa secundaria. Eu creo que as franxas secundarias, máis alá do que falábamos agora dos núcleos, non tanto das parcelas como das vivendas, franxas secundarias, eu só lleve esa solución que ademais a dixo o presidente Rueda cando foi na vaga de lumes, que iba a asumilo directamente a Xunta de Galicia, é dicir, que asuman directamente as franxas secundarias, a sanción, a limpieza, a repercusión dos costes, porque os concellos non podemos. Os concellos non podemos facer eso. Necesitamos capacitados para facelo. Entón, creo que probablemente nun ano ou 2 anos as franxas secundarias a Xunta de Galicia acabaría co problema, porque no momento en que che repercuta os costes ao propietario e fai a limpieza, probablemente o segundo ou terceiro ano non tienes que facer. Pero os concellos estamos incapacitados para poderlo facer. O sea, non temos capacidade para poderlo facer. Bueno, Bernardo, estamos basicamente de acordo, máis alá das transicións que fagamos, ou transaccionales que fagamos e todo demais, pero sí, é un problema das vivendas e un problema tamén, lógicamente, das parcelas rústicas e chegaremos a un acordo. Ben, bueno, nos como grupo, xa falou o presidente, pero sí é certo que estamos de acordo no que falabas, no fondo, Bernardo, pero sí que creo que o presidente deu no clavo un pouco da cuestión, no sentido de que esa subvención que temos de, bueno, esta liña de axudas que é de 1.200.000 euros, igual si se pode dividir en 3, é dicir, 3 liñas dentro da mesma liña, unha para compra de vivendas, outra para rehabilitación e outra, a mellor, para asistencia técnica, para que cada concello poda contratar a mellor unha asistencia técnica e ao mellor, pois, con esa asistencia, que un contrato menor son 18.000 euros, igual é capaz de investigar, pois, 10 propiedades, pero, bueno, son 10 propiedades menos, que cada ano 10 menos e 10 menos e 10 menos, e ao final, igual, é algo que sí podemos decir, que con eso sí estamos realmente incidindo no problema e estamos lle poñendo solución, inda que sexa cada ano un pouquiño, non? E eu creo que o que dice el, si podemos chegar a 1,5 millón e podemos dividir, igual que, por exemplo, a subvención do SAF, hai a SAF de digitalización e hai o SAF de axuda no fogar básico. Pois igual se pode dividir esa mesma liña en 3, e eu penso que sí sería a maneira máis efectiva de poder empezar a tallar o problema e que dependa de nós directamente e non depender de outros, porque ao final nos podemos instar e o que nos instamos a nós mesmos nós podemos botalo para diante e cumplilo, pero podemos estar a Xunta, podemos estar o Estado, podemos estar a Unión Europea, pero está na mau, na vontade deles, leválo a cabo, non? Eu creo que o presidente acertadamente deu coa clave. Eu creo que explorar esa vía e que cada concello que queira, lógicamente, pois acollerse a mellor unha asistencia técnica cunha empresa, hai empresas que se dedican a eso, e ben sexan 5, 6, 7, 10, 20, polo menos son 10, 20 casas pois que podemos localizar, poñer en regla e se facemos así isto durante varios anos, pois chegar a un punto que a incidencia sexa mínima, pero é unha maneira de chegar realmente ao fondo do problema, penso eu, vamos. Nada máis e gracias. De acordo. Bernardo. Nada, aí, eso, o sea, eu creo que sí que todos temos claro na cabeza que é un problema moi serio, que temos que tratar de abordalo e podemos ter discrepancias menores en como facelo, pero sí que temos que estar por arriba, porque evidentemente tanto o Estado como a Xunta teñen que dar respostas que van máis alá do que podemos facer nós como Concello ou a propia Diputación. O sea, nós temos a capacidade legislativa, non temos, non? E a partir de aí, o fondo do asunto é que isto, se se houbera feito fai 30 anos, e eu entendo que fai 30 anos o mellor causaba un rechazo na poboación moi importante, pero hoxe igual causa máis rechazo na poboación non facer nada. Non sei se, polo menos nos que estamos habitando o territorio no día a día, non? E despois
algún que vive en Euskadi igual lle parece moi mal que non puso a finca a su nombre e que lle digan que ya van a sacar. Pero os que viven ali, eu creo que eses están totalmente de acordo en que algo hai que facer, porque o ven todos os días. Vale. Nada máis. Bueno, eu xa digo, creo que hai nas dúas cuestións que máis ou menos imos converxendo, que é o tema das vivendas en ruínas, para entenderlos, ou de donos desconocidos, por tanto tamén con amenazas de ruínas ou con problemas, e o tema dos expedientes, deixemos a franja secundaria xa fora, porque senón escápasenos, é que o tema dos expedientes sancionadores para o núcleo rural, eu creo que desde logo podemos facer algo máis, pero partindo do que temos, non metendo moito barnier, porque non o temos, entende? O sea, se temos 1.200.000, o que dicimos, podemos meter algo máis, pero non vamos a meter moitísimo máis nunha competencia que non é nosa. Ahora ben, o dedicar unha parte desa subvención a que os concellos poidamos, como dicía Patricia, efectivamente, ou a Diputación podía contratar con carácter xeral e prestar aos concellos, ou os concellos interesados podían optar a unha vía de poder ter unha asistencia técnica para que lles axude na tramitación destes expedientes. Eu creo que iso pode ser unha vía que é o que diga, pois podendo nun concello podes un ano conseguir 8 ou 10 casas, eliminar 8 ou 10 casas en ruínas, e se o facemos en varios concellos e eliminamos casas en ruínas, bueno, entre outras cuestións tamén o que decíamos, vamos dando tamén o exemplo, se agora collemos 8 ou 10 casas, pois seguramente aviso navegantes e o que teña algún interés nas casas vai poñer o medio. Máis difícil ou teño, iso eu creo que podemos abordarlo. Ahora, outra cousa diferente tamén é o tema de entrar no que é o procedimento sancionador dentro do núcleo rural por medios que temos aquí. Temos que estudiar porque nós con medios que temos aquí non temos, non temos capacidade. Outra cousa é que se podía tamén fazer vías de convenios con empresas ou con a Catriga ou non sei con quen, para que, bueno, evidentemente, a través dun precio, dun premio de cobranza, como ocurre en todos os lugares, pois efectivamente se pode levar a cabo, que a nós, creo que aos concellos que nos importa é recaudar, o que nos importa é que nos resolvan o problema, como se levan 80, ou 90 ou 100%. Eu creo que o problema o que importa é que me recauden o tema e me dá o cobrar aí, se non teño nada, pois nada teño un problema menos. Non teño nada, pero teño un problema menos. Bueno, sei no que veo. Unha cuestión. Sí. Eu creo que neste caso podese facer o expediente con asistencia técnica e, lóxicamente, que o Concello tramite con esa axuda e despois delegar a competencia en materia de sanción ou demais en a Triga, por exemplo, que para iso están, ou non. Cando petei a porta da Diputación para facer o tema de policía local, e porque a Triga solamente che acepta IBI, lixo e pouco máis. Entón, non queren saber nada de... E o outro problema que hai que os concellos de menos de 20.000 habitantes non temos a capacidade de ir a do Estado. Entón, estamos aí, é un mundo ao revés, porque en realidad os concellos que máis axuda nos deberían de dar, por así decirlo, resulta que son os que, neste caso, as agencias tributarias nos deixan un poquinho máis de lado. Entón, por eso eu falaba da Diputación, pero eu creo que se pode estudar cando menos e ver esa posibilidade, porque eu entendo, e digo claramente, non, que montar o entramado administrativo que precisarías para este tipo de... porque sabemos que vai ser un volumen moi importante, polo menos ao principio, que insisto que despois o mellor non é tanto. Pois eso pode ser moi complexo para esta administración, non? Pero valoremos a posibilidade de ir por outra vía, tendo en conta que ao final eso sí que vai xerar uns ingresos, porque os vai xerar, non? Porque ao final sí que Pero que estades falando? É que agora se me perdín. Sí. O sea, estamos falando de... porque por un lado mezclamos a tramitación dun expediente dunha ruína, por outro lado falamos das multas bueno, cando a xente non limpia no núcleo urbano. Sí. Non, porque todos facemos a notificación, pero nos paramos na multa. Porque hai o problema, porque non hai funcionarios que che queiran que den nos concellos, non somos capaces, porque non nos temos, a ti pasarache co teu secretario, cos funcionarios, non somos capaces, isto é unha locura, por eso delegáis as multas de tráfico, non, porque tampouco será. E aquí, se empezamos con ese tema, é que nos pasa o mesmo que nos concellos. Aquí non hai personal suficiente para tramitar todo eso, porque facer a notificación, bueno,
Despois abrir o expediente sancionador, eu pedí un informe no meu concello que me dixeran todos os pasos que había que facer no núcleo urbano e a leche. E aquí faltame a apertura do sancionador. Por eso non facemos. No, Claro, claro, entón todos nos quedamos na notificación e cando é moi grave entramos a limpiar. Marta, pero Porque aí é o que non- facemos, xa facemos a execución subsidiaria intentando da maneira que podemos, sin cobrar, facémolo, entramos, limpiamos, porque é moi de risco e non poñemos a multa, porque o problema é a tramitación da multa. Pero unha cuestión, e cando foi das sancións de COVID, a mí mandou máis a triga. Nos fixemos esa consulta e solo che dicen el Concello tiene que hacer eso, es normativa vuestra y lo preguntamos en la Xunta, lo preguntamos en todos lados e non. pero E como moito poderíamos delegar aquí, claro, podría ser unha competencia que daría a Diputación, pero hai que plantearse eso. claro, pero De que estamos hablando? Marta, pero que iso é o que vou, o sea, esa parte os concellos, eu entendo, porque ademais este ano saliu esta línea de axudas, que é verdade, para contratar un técnico, para facer todo o procedimento. Pero onde nos quedamos todos? Na parte sancionadora. Sí, Entón, está clarísimo. pero tamén por outro motivo. Pero todos estos concellos grandes, Sí, sí. porque el Concello de Ourense se queda en el mismo lugar. pero E máis fixemos tienen outros... que non é solamente xa porque non teñas persoal, e incluso porque no caso dos concellos pequenos despois, se temos que ir a executiva, non temos como ir. Ese es el problema. Que tú limpiaches, porque dices, si vou limpiar, yo Manolo non limpiou, e non lle cobraches e quedou tan ancho. E presúmeme, eu non limpiei. Por eso, pero aí vou. Por eso xa non plantexo, e que o que dixen desde o principio, montar esa superestructura a nivel Diputación, porque entendo que é unha cousa moi complicada, pero sí que hai empresas especializadas neste tipo de accións que poden, a través da propia Diputación, colaboración con elas, mirar, hai que mirar, eu tampouco teño tal, pero bueno, creo que sí que é algo a estudar. Esta zona iniciativa podemos licitar o servicio a través, imagínate, unha forma de falar que non sei se Claro, porque si no también lo hacemos nosotros. Yo con lo primero que pregunté, licito el tema. Bueno, pues veña, vamos a ver que a ver se empezamos por as casas. Claro, bueno. Vamos a empezar por as casas. Por lo menos empezamos por unhas e resolvemos un problema. Porque se abrimos todos vai ser difícil. Bueno, vamos a ver. Bueno, veña, votamos. Dios secretario que hai que votar. Vale, no, pero nos apoyamos, nos solidarizamos. Non reservamos o voto, pero... Moi ben, pois veña, gracias. E moción de urxencia non hai, e vamos a preguntas tampouco. Vale. Vamos logo cas siguientes comisións. Na siguiente, na Comisión de Políticas Sociais. Bueno, conforme a orden do día, acta anterior, punto primeiro. Non hai alegacións.
Queda aprobado. Punto segundo, moción do Grupo Provincial de Democracia na Sana para reclamar máis ambulancias medicalizadas na nosa provincia. Antonio. Buenas tardes. Bueno, la voy a leer, que es cortita, está bien resumida. Moción para reclamar más ambulancias medicalizadas en nuestra provincia. Exposición de motivos. Vivir en el rural de Ourense no debería significar tener menos derecho a la salud que vivir en una gran ciudad. Nuestra provincia es la más grande de Galicia, tiene la población más envejecida y los pueblos más dispersos. Sin embargo, en el peor momento posible, cuando sufres un infarto o un accidente grave donde cada minuto cuenta, Ourense solo tiene una única ambulancia medicalizada fija para toda la provincia, situada en la capital, mientras que Pontevedra tiene 4 y A Coruña y Lugo tienen 3 cada una. A Ourense se la deja atrás, comarcas como Valdeorras, Verín, Viana o a Baixa Limia están totalmente desprotegidas. Si pasa algo grave dependen de un helicóptero que no puede volar de noche ni cuando hay niebla o tormentas, algo muy normal en nuestro invierno. La otra opción es que el médico del pueblo tenga que dejar las urgencias del centro de salud para subirse a una ambulancia normal, desvistiendo un santo para vestir a otro. La salud de los ourensanos no puede medirse solo con estadísticas de población, la distancia y el mal estado de las carreteras también matan. No pedimos privilegios, pedimos que una emergencia médica se intente atender con la misma rapidez en una aldea de Ourense que en el centro de Santiago o Vigo. Vale, los acuerdos que le pedimos al Pleno de la Diputación es exigir a la Xunta de Galicia y al Sergas que cambien los criterios para repartir las ambulancias. No se puede mirar solo cuánta gente vive en un sitio, sino cuándo se tarda en llegar por carretera para salvar una vida. Reclamar que se ponga como mínimo una segunda ambulancia medicalizada fija en el interior de la provincia, en zonas clave como Verín o Valdeorras, para que nadie se quede descolgado, y una de soporte vital básico en la ciudad de Ourense. Pedir refuerzos con ambulancias de enfermería avanzada mientras se consiguen las unidades médicas completas, y enviar estas propuestas al presidente de la Xunta y al consellero de Sanidade para que tomen las medidas oportunas y cumplan con lo solicitado en los puntos del acuerdo. Moi ben. Turno de... Ben, vexo que alguén cambiou a palabra instar a exigir. Está ben. Bueno, a moción ten o seu... A moción ten o seu interese, desde logo, que está ben justificada, e creo que tamén é unha necesidade nesta provincia que ten unha dispersión xeográfica, máis ben poblacional interesante ou grande. Moi ben. Bueno, gracias. Está bloque. Boa tarde. Bueno, desto falamos xa cando se falou dos hospitais comarcales. É certo que está ben tomada a petición de ambulancias medicalizadas, pero creo que falta, en contra do que pensa Xosé Carlos, creo que falta unha xustificación. Creo que hai que traballar máis esta moción. Falamos de personal, as ambulancias non van solas. Xusto Sergas neste momento é un problema que vimos planteando continuamente, que é a falta de persoal. Nas ambulancias tamén falta, sobre todo pedindo unha ambulancia medicalizada, fai falta un médico, entre outras cousas, fai falta técnicos, na de soporte vital avanzada de enfermería, outro tanto do mismo. Entón, eso todo hai que telo en conta. Trataremos de meter algo máis nesta moción. Espero que sea aceptado, mellorar un poquinho a moción, e, bueno, neste momento reservamos voto, pero a nosa intención é a mesma que a do vosso grupo, que é a millora, sobre todo nas zonas máis afastadas, chamemos de Barco, Viana, e de toda a zona do Oriente Ourensán, que é a que está máis desprotexida, tanto por o transporte como por a vía. Non é o mesmo comparar a vía de transporte que temos desde Verín, por decir Verín, hasta Ourense, que sería o centro, o chou, que vir desde o Barco a Ourense. A estrada non ten nada que ver. Entón, así como en Verín o mellor sería, en caso de, o sea, suposto que a provincia este completa e as ambulancias medicalizadas cheguen primeiro ao Barco, eu, en principio, estaríame con unha pedra nos dentes, pero, bueno, eso, reservamos voto, intentaremos meter algo máis e nada máis. Estamos de acordo. Moi ben, xa.
Bueno, nos vamos tamén reservar voto. Creo que é unha moción sempre interesante dotar de medios e sobre todo para unha cosa tan importante como é a saúde é importante. Pero claro, necesitamos un pouco máis de definición. Se fala de Valdeorras, pero bueno, deixaríamos en Trimo por poner un exemplo. Quero dicir, o número é importante, pero nos parece que falta un pouco de definición, que sería interesante despois no pleno comprobarlo. Moitas gracias. Grupo Rosendo. Sí, bueno, saludable tarde, xa que estamos falando de cuestións sanitarias. Hombre, eu non sei se voluntario ou involuntariamente, consciente ou inconscientemente, quero pensar que involuntariamente e inconscientemente omiten aquí algo moi claro, moi nítido. Non é só do que falou, que leo a moción. Hai máis medios de emerxencias para emerxencias e urxencias sanitarias que os terrestres. Aquí se está omitindo totalmente. Parece que non existen, non existen. E a mellor non saben que hora actúa, nin a que hora van a actuar. Só se fala de ambulancias. Apañados estaríamos se só contáramos con medios terrestres para as urxencias e emerxencias sanitarias. Así que nos enriqueceremos esta iniciativa, falaremos coa proposta, porque hai máis medios cos terrestres para as emerxencias e urxencias sanitarias. Que se omiten, non sei por qué. Quero pensar, digo, inconscientemente e involuntariamente. Non quero pensar que sea por ignorancia, non. Sí. Non o lín aquí e, ademais, non o lín. E despois outra cuestión, que van a traballar de noite tamén. Ourense, dos 2 helicópteros que en Galicia, Ourense ten con base en Ourense. Así que non é só falar de ambulancias. Bueno, vale. Alguna intervención máis? Non. Non. É certo que faltan cousas, pero o que me refiro é que sí que é unha moción interesante neste ámbito que hai que, eu entendo que a van expor de outro xeito tamén moito máis amplo no seu momento. Vale. Nada máis? Bueno, pues votámoslo. A favor? Votos. Os demais entendo que non reservamos todos o voto, non? Vale. Por si de urxencia non hai. Arrobos e preguntas? Non. Vale, está mirando. Bueno, vamos cas últimas comisións, que en principio non teñen moito contenido, que son a Comisión de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. Neste caso, pois, hai a aprobación da acta anterior. Se non hai novedade, queda aprobada. Moción de urxencia non hai. E arrobos e preguntas? Non. Pois entonces queda rematada. Última das comisións, Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. O mesmo, punto primeiro, aprobación da ata da sesión anterior, do 17 de xuño. Moción de urxencia, non hai. Arrobos e preguntas? Non hai. Pois queda rematado. Gracias.